os nosos maiores, porque antes, cando nós éramos pequenos, aprendíamos de memoria tamén os poemas na clase. Agora non se fai, porque a memoria sempre está en detrimento. Agora hai tanta información de todas partes que a memoria sempre sobra, verdad, Lino? Bueno, Lino, meu compañero, me tocou agora para compartir este escenario gracias á poesía lírica de Guitiriz, ao Concello de Guitiriz por estas esforzo que fai para poñer en marcha a Xornada de Literatura, porque sempre tan allá a literatura ao mundo cotiá, parece que queda moi lonxe e acercarla é interesante. Bueno, pues a mí tocou presentar o libro, bueno, de Lino, García Salgado, e si queres empezamos vosotros a comentar algo a medias, parece? Sí? Bueno, pues comenzamos por aí. Estamos empezando, ¿no? Sí? Ben, pues empezamos. Voy a hacer una noticia sobre este libro que me tocó, bueno, que tengo que comentar con mucho gusto, que es de Kamikazes, de Lino García Salgado, y está editado por la editorial Medulia. Una pequeña biografía muy pequeñita, porque este poeta que tenemos a nuestro lado, que le pastoriza, e un enseñeiro que agrícola, curiosamente, educador de literatura, que tamén é un esforzo, que é moi completo, non? As ciencias e as letras. Iso é moita complementariedade. Que estuda en Lugo posteriormente, que reside en Coruña hoxe en día, é futbolista, fai un montón de cousas, participa desde sempre en revistas literarias, da Xanela, en unha agrupación cultural de La Bella, e ten o seu primeiro libro chamado Meliflua, e agora preséntase despois de 9 anos, xa que nos ten aquí como esperando ver que faz o libro, preséntanos o segundo libro de Kamikazes, non? E o terceiro, sí. Porque a mí non me parecía no dato, pois é alegre. O terceiro libro, bueno, pois non vou aí, parabéns. O primeiro foi Despertar, despois Meliflua na María. Pero 9 anos había entre un e outro. Sí. Que preguntaban, bueno, como tardas tanto? Houve dos fillos por medio. Os fillos por medio. Os fillos, sí. O sea, están en contra da literatura. É algo curioso. No, o tempo. Bueno, o libro de Lino apareceu despois de 9 anos, como dicíamos, é un amplo libro de poemas, porque abarca como 107 páxinas. E o meu modo de ver parece como un diario poético de estes últimos anos, como se foses acumulando experiencias que quere reverter pois, no libro aquí presente. Vai evoluindo desde unha oscuridade inicial e a soidade que vai pasando etapas ata que encontra unha nova esperanza e finalmente como unha luz que era que actualmente non sabemos se é o autor que vive, pero sí ese autor ficcionado que o que escribe está presente no libro. Gusta de cultura sintáctica, se ofrece unha disposición especial de versos de maneira moi vanguardista na última parte do seu libro, porque se divide en 4 partes. E ten un discurso no que deixa que o lector se presente ante unha multiplicidade de lecturas de linguaxe e que haga como unha declaración persoal ao lector do que el quere dicir, non? Esa linguaxe variada. Ten 4 partes moi curiosas, porque el chama a primeira trapos, a segunda chama de fósforo e noces, logo lingua e posturas, e logo ao final de 3 versos. Queres comentar algo desto, Lino? Creo que nunha entrevista que me fixeran foi, bueno, cousas das influencias. Falaba desas partes precisamente porque trapos, tal e como ti comentaches, non? A sintaxe do libro, tal e como iba distribuída, trapos era o inicio ese inicio supostamente escuro, que eu non pretendía que fose tan escuro, non pretendía que fose unha carta de presentación máis que unha escuridade. E trapos porque como eu estou vendo que nos estamos, non sei se sendo manexados ou sentidos, non? O sentimento que pode ter un de, bueno, do que eu vexo que está ocorrendo ao meu alrededor, non? É un libro que fala da situación actual, pero un libro que ten unha retrospectiva de tempos que temos vividos. Falo por aquí, iso xa vexo máis para adiante, de moitos sucesos que estamos de alguna forma reestructurando, por decirlo de alguma maneira, dun pasado que non foi nada positivo para nós.
Fósforos e Noces, que iba a ser o título original do libro. A portada, ademais, vedes, bueno, non sei se o veredes despois, é unha fotografía de dous barcos que son media noz cada un, con un mastro dun fósforo e unha bandeira pirata, non aparece o símbolo pirata, que, por certo, nos seus tempos eran símbolos de liberación, eran símbolos de saqueo e de nada polo estilo, e son dous barcos que fixeron, pois, o meu fillo e a miña filla, non? E parecíame moi acaído para o tema. De feito, un dos temas que leo, que me gusta ler, é o que se chama precisamente Fósforos e Noces, non? Quero contar un pouquinho de toda esta situación, de todo como nos movemos no que eu chamo a non sociedade, vale? E dos atrancos que estamos tendo moita xente para facerlle a vida, non sei se feliz ou cando menos para esconderlle a xente a nosa infelicidade ou aos nosos fillos cando menos, non? Non sei se infelicidade, non, infelicidade, senón cando menos esconderlle todo o que nos preocupe, todo o que nos arrodea negativo. Digo, as costuras, pois é un poquinho xa, digamos, un salto diante da perspectiva de todo o que vimos nos dos primeiros libros, abre unhas portas, fala do acompañamento que pode ter toda a xente, porque este é un libro, de alguna forma, un libro reivindicativo, un libro kamikaze, non? Como título, un libro que acaba, o que pretende romper con eso que falabades antes do establecido, dos silencios, da xente que está loitando en silencio continuamente, non? É un libro que che fala, pois, desta xente que nunca sale nos libros, nunca sale nas teles, nunca sale en ningún lado, non está nin en primeira línea nin en segunda línea, pero sí da que está continuamente loitando a súa maneira. E cando falo de loita non falo de guerras, non estou falando de guerras, as guerras xa sabemos que son un negocio, senón falo precisamente dunha loita de cada un pouco, a ver se a prova de... Eu comentaba que Capo se topaba unha cidade en decadencia, un absurdo que nos rodea e a desprotección do individuo ante este escenario onde hai abismos como tatuaxes e se plantexa a ansia de fuxida. Esta visión negativa, suicidio, fotos sin luz, mananciais de barbitúricos, estar vendidos, é como unha indefensión e tristeza que invadan este apartado. Incluso comentas que as gaivotas avanzan contra o mar utópicamente suicidas. O individuo se humilla, se carga de culpa e el mesmo se de presaxios negativos, algo parecido así. E a segunda parte, esa luz da que falas, eu non sei, veía así como que Fósforo e Noces continúa ese ton baixo de siluetas encerradas, manipulación e presos vencidos. Hai unha profunda decepción de percatarse de que estamos sós, de incapaces de facer nada en común e ausentes de luz. A proposta inicial parte dun eu transformado en nós colectivo que desencadena unha vivencia común de infelicidade. Ainda hai esperanza, denuncia latente de inconformidade, maquinarias de castigo, reloxos que rouban horas. E logo hai unha reivindicación de semente solitaria, algo chisco por aí, de buscar unha alternativa ao suicidio. E agárdase unha esperanza, unha pureza, unha música de claricornio, unha flor, algo se asoma, en esa negrura. E por último, que falas de linguas e costuras, neste apartado vislumbrase a esperanza, por fin hai voces, ábrense conciencias migratorias, non hai subversión, palabras como inocencia, bromar, o sea que suavizan esta parte do libro co desexo de ser felices de novo, por primeira vez xéntese cómodo nunha mutua soledade, que xa estás, o personaxe finalmente compartindo algo, non? Esa escuridade
sabemos ser estrellas entre a tragedia, algo de luminosidade, e o fin cómplices. Incluso teces a velorios diante da fortuna e consegue ao final ese atisbo de esperanza do fin de soidade e encontra ao final un canto a utopía. É o máximo, non? Hai como algo pletórico de versos que supoño que será como o contrario, o inverso, non? Alcanza finalmente a luz entre as sombras, hai un espazo amable, encontro, no que se encontra o amor, nos une a todos, en cualquier tipo de amor. Hai tamén unha invitación a investigar no pasado e a salvarse mediante a literatura e o poema. E iso é o análise que fago deste poema, do que ele vai ler como mostra, ver se é, bueno, encaixa que comentamos os dous, sí? Tes a palabra, o libro, podes ler algún poema que nos justifique... Eu casi prefiro justificar e despois ler... Non, lees, sabes que ler a obra de cada un. Lee un poema e un poema. É bonito que veamos o teu sentimento vertido no poema. Falabas antes do eu, despois que se converte en nós. Evidentemente, a ver, eu o que me plantexo nesta... Bueno, que me gusta moito é observar os comportamentos da xente, non? Entón, acabas vendo que por moito que tú intentes facer algo, a soidade vai te engulir, vas quedar totalmente solapado, non é a palabra, porque solapado podes quedar, pero vas quedar completamente coberto. Entón, necesitas efectivamente dese nós plural, porque o eu queda fagocitado por si. O que pretendía trasladar con Kamikazes é algo que teño discutido xa há moitos anos. Há moitos anos tuvera a sorte de facer un curso de metodoloxía didáctica que nos exixían para ver outros cursos. Entón me mandaron presentar un traballo e eu o traballo, a irreverencia, o kamikaze que son, levoume a facer un traballo sobre que a sociedade non existía. Non existía a sociedade tal e como estaba entendida nos seus momentos, non? Sí que existen pequenos grupos que nos juntamos de vez en cando para facer algo en común, pero que o sentimento de sociedade, para mí, nestes momentos e ao longo deste tempo, eu creo que está totalmente desaparecido. Ou, se non está desaparecido, evidentemente está manipulado. Entón, claro, aí hai moitos saltos, hai un módulo transversal, como se chama agora, que nos achega a natureza como un exemplo, digamos, da unha maneira de pervivencia, que creo que, además, no teu libro a natureza está moi presente e creo que temos aí un matiz moi en común, a parte da aldea, que me gustou moito. E entón, claro, esa discusión, esa falta de entendemento social, ou esa falta de sociedade nos leva precisamente ao egoísmo puro e duro. Evidentemente, entre tanto egoísmo, sempre hai flores que sobreviven, hai plantas que renacen e hai unha serie de factores que che levan a pensar que efectivamente pode haber un futuro ou queremos que haxa un futuro. Non quería terminar o libro, evidentemente non que fora todo negativo, quería terminar o libro como unha especie de esperanza, pero son consciente, ou eu cando menos así o entendo, que non podemos mellorar nada, non podemos facer nada para cambiar se non somos conscientes de que é o que temos que cambiar, de que non somos conscientes do que nos está fallando para poder cambiar. É o que se chama, en sistema de explotacións, saber moi ben onde tens que tocar para poder mellorar algo. Digo, porque aí o Alberto controla un poquinho. Hai 4 enxeñeiros técnicos, hai 3 enxeñeiros técnicos agrícolas famosos. Alberto Mamán, Joan Manuel Serrat e o outro que se non me sona nome, o de Vigo, o Alberto Comesano. Non ten, a veces, pois, bueno, as cousas menos esperadas. Era a broma que tiña que hacer para que en reversos, aí recoñezo que os últimos poemas sí que están moi posicionados, moi, digamos, acaídos,
non están tan rotos como durante todo o libro. É certo que este libro estéticamente ou digamos no seu contexto é difícil de ler, non é un libro para pedir non, é un libro, bueno, non sei se profundo ou non, pero cando menos sí que costa digamos de alguma maneira meterlle dentro, hai que ir despacio con ele, non? E reverso sí que tuve unha serie de formas que bueno, que tiña dúbidas de meterlos no libro, non? Pero ao final Gustanos lendo. Tens aí para escoller para ler? teño aquí para ler, veña, se non... Emocionanos aí. Bueno, vamos. Bueno, vou ler pouquinhos, porque senón isto se pode alongar moito e tampouco se trata. As casas tristes invaden a linfa, amputan os remanentes, a calcinación a espreita, ávida. Desaparecemos. Zapatos fiscados na era, guitarras amplificadas en nylon, desmembradas. Canto tardaremos en pronunciar as seguintes frases? Paralelamente, as gaivotas abandonan o refuxo. Avanzan contra o mar, utópicamente suicidas. Esta é unha parte dos contrastes que hai entre a propia natureza e o que as cidades e as urbes, que parece que cada vez estamos invadindo máis, cada vez estamos destrozando máis, e os propios paxaros, a propia parte da natureza, non saben nin onde meterse. Eu creo que moitas veces andan incluso máis desnortados que nós, non? De fósforos e noces, si que vos quero ler o de fósforos, porque, bueno, me apetece. Ten unha carga sentimental a mí, polo que vos comentaba do que fixeron os meus fillos con esos barquiños que me facían sentirme, pois, por unha vez libre, ou cando menos intentar ser libre. Por refuxio libertario Medianoz, de mastro un fósforo descabezado, o indulto encastado na sombra. É o mar a vetusta mesa que nos afoga, os cóbados, o pranto, as retinas xuxugadas. Arrigando o caos, unha matriz endóxena antes do peril sorriso. Eslúense os listóns da toleña, a inercia erosiona a devoción, mas, aínda desmembrado, un aceno de riso é a maior victoria, incapaz de abrir novos mundos cada vez que pecho os puños. De lingua e costuras, vamos ler este poema que di máis ou menos: non nego a inxestión, sóbranme cadáveres de cristal a deriva. Tampouco existo baixo a comodidade do contacto, vómitos entre a valentía. Sei que as circunstancias exixen un sacrificio. Non son eu. En min só está esa esfera rodando contra inútiles monifates. Alí no cero, na precisión das nubes, descargando ira. De reversos, por certo, que non o comentei, iba a comentar, reversos, os primeiros poemas, pretenden facer algo que non sei se les sairía ben, xa o sabredes os que vaiades a ler o libro,
que os primeiros poemas son a dúas voces, non? Intentei facer un poema coa voz dun figurado carceleiro e coa voz dun figurado encarcerado. Pero a maiores os últimos sí que xa son outra, digamos, o colofón, ou pretendín darlle o colofón ao libro. Entón vou a ler un dos últimos poemas de Reversos, pequechiño, que di: incluso na rendición hai periferias e arestas aferradas ao galeiro. A orixe, se existise unha, se fose palpable, subsistindo famélica ao choque dos dolosos sables. Estamos vendo agora mesmo nestes tempos que parece que estamos con unha linguaxe bélica últimamente. Pois, bueno, ao mellor teníamos que mirar un poquinho para atrás. E quero rematar, para non alongar todo isto, co último poema do libro. Non é que o poema sexa así especial, pero si dúas cousiñas que puxen ao final do poema. O poema é moi corto, son 3 versos. Non hai derrotas, só transicións. Rompan filas. E os 2 apuntamentos que poño, porque, bueno, eso falamos moitas veces entre moita xente, é un pouquinho unha das partes oscuras que estou vendo en todo. Últimamente vamos polo camiño fácil e non nos preocupamos de manter un criterio propio, non? Entón, poño aquí 2 definicións. Unha é ecolalia, que é o trastorno da linguaxe que consiste na repetición automática de palabras ou frases que pronunciou outra persoa. Despois está a ecopraxia, que é a repetición involuntaria ou imitación dos movimentos observados a outra persoa. Isto lembra un poquinho a cando falas con alguén de calquera cousa, da actualidade ou non da actualidade, pois é como, eu que non vexo telediarios, é como se volver a ler os telediarios ou que nos poñen na radio ou que nos din en determinados medios. Entón, pois, bueno, un pouco triste que quería romper unha lanza nese sentido. Moitas gracias, Dino. Nada, ahora toca a min, o que pasa que eu non teño un teu currículum tan estudado, O sea que vades, bueno, vas ter que perdoarme. Vas ter que perdoarme, se te pido perdón anticipadamente. Pero, bueno, pura Tejero. Bueno, primeiro de nada, grazas por vir, que non fui nin agradecido. Xa decía Rosendo, prometo estar agradecido. Grazas por vir, grazas a Nova Poesía Empírica por permitirnos estar aquí, grazas ao Concello de Guitiriz por acollernos, sobre todo grazas a vos, a xente, supoño que escribimos para que alguén lea, non? E para poder transmitir de alguna maneira certas cousiñas. O meu carón teña Pura Tejero, que acabo de coñecer, como a quen dice, fai unhas horas. Entón, a ele lle resultou fácil, pero a mí non me resulta fácil poder facer un currículum, porque non nos estudiei, o sea que pidoche perdón. Pero, bueno, Pura Tejero acaba de publicar un libro que se chama Novembro, editorial Hurtado, xa sempre me equivoco. Hurtado chamase, sí. Editorial Hurtado. Cando me pasaron para darlle un vistazo, a verdade é que anduve bastante liado, pero collín unha tarde exclusivamente para darlle unha ollada e dúas, deu un tempo darlle dúas, a que conste. Levoume a miña época. Un que cando vai cumplindo anos, non sei se é unha utopía ou non, ou un conto ou non, pero vai vendo as cousas desde distinta perspectiva. Eu cando velín o libro de Pura, dixen chapó, houbera me gustado escribir ese libro polo que me transmitía
da miña infancia. Volvín a miña infancia, volvín a miña terra chá, son da Pastoriza. E bueno, de algún xeito últimamente, como estou así bastante saturado, un pouquinho de todo, e cada vez que vou a miña casa, pois, renazo, pois é como se puro me trasladara de novo a miña aldea Baltar, non? E non só a aldea, sino a todo aquilo que rodeaba, aquelas, non vou dicir costumes, porque non eran costumes, era un modo de vida que é distinto dunha costumbre. E bueno, fíxeme algo aí, non digo máis, porque, bueno. Outono, non sei se fixei un comentario antes en Twitter ou en tal, eu estou no lendo, pero eu inmediatamente pensei en Vivaldi, non sei por qué, levoume a música clásica, digo, as catro estacións, tal, bueno. E vía un poquinho a transición, non? A transición coa que nos fala puro ao longo do seu libro, casi como un módulo transversal tamén, non? A transición desas estacións, deses estados de ánimo en función pois, do que vivimos ou en función das horas de sol ou das horas de chuvia, non? Fálanos tamén dunhas mudanzas nun sentido que non interpretado desde o punto de vista positivo, que conteñen certa lascivia, pero desde o punto de positivo, non? A mí me resultou curioso. E a natureza presente todo o tempo, presente nas idas nas vidas, presente nos diálogos, no percorrido ao incerto, porque hai certas fases nas que hai un camiño que non sabe moi ben onde vai a rematar. Esa imaxe, esas fotografías que temos, bueno, polo menos eu sí que teño, de casas abandonadas, de xente que non volve por ali, esa fotografía da destrucción, pero da destrucción non artificial, sino da destrucción natural, non do abandono da linguaxe que se traslada a través dese abandono, desa fotografía, incluso en algunhas aldeas. Ten un título dun poema que eu apuntei o título, simplemente o título, e con eso a min xa me deixou o peso do mundo. Para min é moi significativo, os títulos tamén son significativos, non? E gustoume moito, digo, ostras, o poema non o vou a ler por se acaso ler, pero xa só o título a mí xa me dá. E non sei, é un libro que é moi atractivo, un libro que te leva como nunha danza a lembrar e a furgar un poquinho, non? Nesa nenez, insisto, que ao mellor despois tú me rompes todo o meu discurso e me dices que non falas da nenez ou que sexa, pero eu sí que volvín a nenez contigo, volvín a todas, a como se... Ahora que ten un nome en inglés e ahora que temos todas estas cousas tan modernas, a cando se secaba a roupa ao sol, cando se colgaba para aí, se clareaba, efectivamente. É verdad que blanca está... Lembraba, claro, de cando nas propias aldeas, cando estaban habitadas e que sí que tiñas un sentimento incluso de sociedade real, non? De axuda de uns a outros. Eu creo que é un libro baixo o meu criterio, vale? É un libro hiperfotográfico, un libro que sí que eu non sei, porque como non tiña o libro físicamente, non sei se lle metiches fotografía polo medio ou non, pero vamos. É un libro... Sería unha editora, sí, é un libro, para min, tal como decía Moncho, polos seus, un libro que merecía, pero unhas fotografías destas que hai que se poden dar. Non sei, a min trasladoume, en serio, trasladoume a unhas vivencias que facía tempo que non superaba, e se cadra é necesario. Non quero dicir nin que sexa, como dicía outro, ninguna lección ni nada polo estilo de Doni, nin de algo que se
pero sí que nas palabras, incluso nas transicións entre palabras, incluso en alguna pausa, eu creo que aí hai moita fotografía e moita vivencia e moito sentimento. Vale, non quería decir esta palabra, pero vou a ter que decirlo, porque sí que creo que o sentimento é necesario. Cada un os vive a súa maneira, pero son necesarios. Entón, eu creo que é un libro para que poidades disfrutar dele. Eu agora sí que xa retiro velas, calo e nada, deixo-vos con cultura. Muchas gracias a Lilo por la presentación. Antes por recordar. Muchas gracias. Cada libro é unha lectura, cada lector é un libro. Todos sacamos dunha lectura múltiples sensacións, depende da vida que cada un viva e das experiencias que teña ou que estén acompañando. Por eso hai multiplicidade de lecturas, como tamén tengo o libro de Lino. Pero quería empezar entón pola portada do libro, porque nos costou muitísimo entre a editorial e o debatir, porque o novembro sempre está asociado á última parte do ano. Entón, como última parte do ano é unha parte escura, sin luz, e eu non quería que este libro fose un libro para nada escuro, sino que fose un libro moi loitador. Porque en cada etapa da vida que nos vivimos, hai que vivirla con moita forza, con moita lastima, no sentido de lastima vivida até o final. Por lo tanto, creía que entregaban portadas unhas flores murchas. Digo, no, flores sempre vivas, porque en toda a nosa vida hai que vivir un xeito moi intenso. Despois, pensaba que o libro tamén era unha maneira non somente de vida, dunha parte da vida, sino unha parte do ano. Pero non había que verá de maneira negativa para mí, claro, esa lectura, sino que novembro tamén é a etapa de fartura, cando o labrego eche o hórreo, cando se apaña o viño, cando aí está todo cheo preparándose para o inverno, que é inevitable, porque se non hai inverno, nunca haberá primavera. Iso é importante. O ciclo da vida ten que ter unha estación, unha parte de vida. E logo, novembro tamén era unha parte, un sentimento, unha maneira de estar. Cando ti te metes dentro de ti mesmo e pretendes observar pensamentos, ideas, sentir, falas e expresas sentimentos que se poden agochar en novembro, porque é como un cuarto de inverno, onde un se pensa e reflexiona. Primavera está para vivir, o verán tamén, e todo o inverno como a reflexión. E tamén é unha etapa en que está como denostada, non? E cando non son no inverno en Galicia e o novembro, somos un imperio nórdico, con flores, con plantas e con vida. E despois cada un ten a súa visión persoal. Entón, pois, vou ler casi a mellor maneira de falar dun poema. O primeiro chamase Novembro. Novembro cobre as paredes sufocadas, empapelándose coas últimas follas que deixou agosto. Reverdecen os troncos coas súas faíscas caídas, descubertas no seu impudor. Apoiados na soleira, notamos o frescor do empardecer, condenadamente triste. Outono, cal é a túa mensaxe antes de que veñan os meses de ano sen negrura? Onde está a profunda verdade que agocha? O froito ceso, orxía lenta, recendo que devora a túa envoltura interna. Gustaríame tocarte, levarte a boca, saber do teu sabor. Un camiño de froitos non probados que nacen serodios no seu propio mundo imprevisible na decadencia que abrolla. Correrá en carreira espada os astros e caerán contra o azul e baixarán sobre nós durísimos. Pero antes de que a claridade nos desvele, que faremos cos cabellos avermellados, co presente de lume que leva o teu nome no resplandor do serán, rego de luces que rebelde se ofrece en lastima mudanza?
pinga de alba, pinga de alba. Miran días apacibles e silábicos, como esa heroica pinga de alba, heroica prendida da pola, lenemente derramada e cónica, antes de diluirse insonora, agárrase tan lene que un sopro de aire, unha ollada distraída, quebraría o seu precario equilibrio. Aínda illada da nube na que vive, mostrase no seu esplendor radiante e única. Pase o aire sin que eu me deteña. Pase o aire sin que eu me deteña. Disculpe a vida que non faga a reverencia de vida. Durma o sentido, o seu instante pleno. Pase a palma pola auga e alivie o pulso. Vague a calor sobre o corpo en repouso, sin que saltellen os membros na solar. Atrapada na hora desta luz, en dulce melancolía me encontro. A excavación. Xa te perdoamos, nai. Xa te podes remexer tranquila. As últimas excavacións din que o Neandertal era un home que sabía digerir as súas penas na dureza do clima desprogramado, da estepa esbaladía. Na exhumación atoparon o dente dunha nena atado ao teu dedo. Mal, a que perdiche se debía de ser e foi raíña. Agora xa podes digerir a pena no teu ventre cerrado. Hai un dos poemas que poden falar dese abandono que comentaba Lino, de casas abandonadas, que poden abandonarse tamén en todas as cidades e as vilas galegas, non son as aldeas que abandonan as casas. A linguaxe das nubes. Ollando atrás vimos as pegadas das carretas que se foron. Queda a casa escuálida, devaluada entre os muros. Os monllos sin apiar, os arcóns con verdadeiros grumos de fariña de amasar un pan prometido. O adival libre, Montaraz, no seu porte recente. Marchan os últimos cantores, delongando un grolo de amor e a letra pendurada na memoria da pausada. Quedan sin asilo as vellas regueifas. Quen saludará aos alabardeiros do rei no encontro de armas? Con que palabras se recoñecerán os límites e os lugares? Quen cantará unha canción pola congosta escorrentando medo? Quen leerá a linguaxe das nubes? Esta que transparencia nas lilas. A auga bate nas lilas, ben prateada, estalando en dinamita púrpura de química orgánica. Arrollada deixa un lustre decapitando os pétalos, ensegando, influindo, chega encerrando. E logo, para romper ese tono así tan baixo, non vamos a contar unha historia, porque todas as historias sempre son moi atractivas. Entón, vou contar a historia de Conto das aves que esqueceron voar. Vivíamos unha casa rodante sobre as 4 rodas dun remolque de cabalos. Non preguntes en que tempo sucedeu, hai moito. Falaban da catástrofe escrita nas aves de pluma que non sabían voar, pero contaban cousas bonitísimas. Tanta beleza da mascada nas súas plumas impedía que se erguesen da terra. Por esa casualidade xenética só podían voar. Un día lembraban estar sobre un magma en erupción e recolleran unha asfixia graciosa que as convertía en tenores. A cambio, tomaron unha cor vermella en certas áreas do seu corpo, unha tintura requeimada que cegaba. Outros contaron que vivían sobre o lombo dos elefantes e limpaban a pel do seu anfitrión con grande resouba deles. A cambio,
viaxaron de balde, percorreron moitas leguas desde unha altura moi segura sin precisar en voar. Ambas aves do mundo atopábanse en Gondomar, no cambio de estacións, e ali mesturábanse e procreaban. Nunca houbo tanto cantor de directa e tantas historias útiles de directa, e siquiera cando o sol e a sombra se xuntan. No meu carromato de 4 rodas, unha vez, no lugar onde as aves adamascadas arrastran teas elegantes e di cancións tremendamente tristes ou lerias, depende da ocasión, eu escoiteinas desde a miña carruaxe simulando ser unha ave máis. Bueno, creo que expliquei. Gracias a todos. No, eu quería ler aí dos poemas teus porque te quero traer ao meu terreno, non? Eu tiña aquí 2 poemas e non os li, por se acaso extraía ainda, para non pisar, porque, bueno, personalmente gustaron moito. Ou eu lle collín Ágolle de Marear, ou a miña Ágolle de Marear a esos poemas, non? E son moi curtos, ademais, son curtos poemas. Mirad, son de pura, non son meus, A treboada trae unha danza presentida. Resulta amable o seu xemer, próximo á fraqueza. E o segundo poema é: a vida ven sendo a presa observada por un león, esa última ollada escrutadora, lanzada sobre o pasto e as gacelas. Nós temos moitos leóns, non sabemos se hemos pasto gacelas últimamente. Pareceme 2 poemas moi bons. A mí, personalmente. Representa máis o poder. E o poder desgasta e vivo a vida dos persoas que dependen do poder. O problema xa non é que o león representa o poder, o problema é que hai moita xente que se cree león. Gracias. Teño 2 prólogos, perdón, vou estropear aquí a ceremonia completamente. Non son poemas meus, non son poemas meus, entón tranquilos. Teño 2 prólogos que me fai ilusión que os escoitedes, porque vai un pouco en consonancia co libro. Un é de Antón Chejov, que dice: o facho da verdade queima a man de quen o transporta. E o último que quería lervos é de Bertolt Brecht, que lle dicime: este é moi bom, este é moi bom, a min gusta moito, porque é moi irónico, non? Estou sentado no bordo da estrada, o conductor cambia a roda. Non me gusta o lugar de onde vengo, non me gusta o lugar a onde vou. Por que miro o cambio de roda con impaciencia? Misterios da humanidade. O de Misterios da humanidade é cousa miña, perdón, non é de Bertolt Brecht. Bueno, moita